No, no está encendida, si no me ardería la mano, digo yo. Pero el plato no lo quiero. Ten que fundir. Ya, la hay que dejar ahí. Empezaste y ahora ya llevo casi todo. Ahora hay que esperar a que Ahora pasan as notas, un pouquillo de zume de naranja. Si, botastes moito por que parece. No, que Hasta que teñen claro. Pois xa está. Amiga, probaste a ver como está este. Ten moito líquido. hay que cocer. Está moi rico. Pero se sobran pasas e noces podes botar máis se queredes. Echamos un pouco máis, vale? Lo vamos a echar un poco. Eu a esto ahora pondría máis fuego para que reduza, porque para que se evapore máis auga e quede máis espesiño, vale? Agora quedo vixiando e vos ide facendo unha cosa. Hai que partir as notas.